contribuir á formación dos socios da confraría e tamén á rexeneración dos bancos marisqueiros da Pobra. Con estes dous obxectivos ponse en marcha o curso de técnicas de cultivo de semente en Batea, que impartirá o Pósito Pobrense en colaboración coa Concellería de Desenvolvemento Local da Pobra. Eles me falan de que nese momento teñen moito problema para o que é sementar, para o engorde da semente e que lle sae bastante caro para asumir todos eses costes, pero que sabían que había un artefacto, unha batea, que se podía utilizar para preengorde. Entonces, gracias á cesión por parte da Consellería do Mar do artefacto este flotante e a Concellería por todas as xestións e a axuda económica que nos dou para poder levar a cabo isto, vamos a, polo menos, intentar levar a cabo, producir a nosa semilla, preengordala e rexenerar os nosos bancos. O curso, que consta de 45 prazas, dará comezo o 23 de maio e estenderase ata o mes de setembro. Impartirase nesta batea experimental destinada ao preengorde da semente, pola que pasarán 1 millón de unidades de cría de ameixa. Entón, o que vamos facer é levar a semente de moi pequeniña, que eles intenten traballala, e o curso ten unha parte teórica e unha parte práctica. Na parte práctica van a manipular a semente, van a ver que cuidados necesitan, e despois, cando alcanza un tamaño máis ou menos adecuado para levar á praia, sembrarase nos bancos. Supoñemos que esa fecha, máis ou menos no mes de setembro, pois será no momento que se poida sembrar, e o curso comenzará agora o día 23 deste mes e terminará no mes de setembro. Esta experiencia permitirá preengordar as unidades de semente, actualmente entre 4 e 7 milímetros, ata un tamaño de 12 ou 14, co que xa serán aptas para a sementeira nos areais. Ademais deste curso, a confraría xa recibiu a solicitude de outras entidades e centros de investigación interesados en levar a cabo experiencias na batea.